Filosofía. Dereito. Medicina. E de mal tamén teoloxía. Ven a fondo e con ardente esforzo. E aquí estou, pobre tolo. Son tan sabio como antes de empezar. Chámanme mestre, mesmo doutor. E levo dende hai xa 10 anos os meus alumnos do nariz para arriba e para baixo, e dunha banda para outra. E vexo que nada podemos saber. Iso xa case me está a queimar o corazón. É certo que sei moito máis que a todos eses parvos, doutores, licenciados, escritores e curas. Non me atormenta dúbida nin escrúpulo, e non teño medo do inferno, nin do diaño. Pero tamén perdín toda alegría. Penso que nada sei a dereitas, nin me fago ilusións de que poida ensinar algo, ou de mellorar os seres humanos, ou poder cambialos. Esta vida non a querería ningún can. Por esta razón, dediqueime á maxia, a ver se pola forza ou pola voz do espírito algún misterio me é revelado e non teña xa que dicir con aceda suor o que en realidade ignoro. A ver se por fin coñezo que o mundo acocha no seu máis fondo interior. A ver se ollo as forzas actuantes e a semente. E non teño que andar máis a remexer palabras baleias. Oh, claro luar, se ti ollases por última vez a miña mágoa. Ai, se eu puidese polos outeiros camiñar baixo a túa luz amada, planar arredor das covas do monte cando os espíritos, vagar polas pradeiras baixo a túa lene luz, xa liberado de toda esta fumareda de saber, e recobrar a saúde bañándome no teu orballo. Ai, dor, é que sigo neste calabozo, afogado neste maldito buraco, cercado desta morea de libros cubertos de po que os ver me rilla. E aínda preguntas por que o corazón che aperta angustiado no peito? Por que unha dor inexplicable couta en ti todo pulo de vida? En vez da natureza viva na que Deus creara os homes, só te rodean fume e valor, carcasas de animais e ósos humanos. Veña, en pé, fuxe cara a vasta terra. Este libro misterioso da propia man de Nostradamus non é para ti guía dabondo. Coñecerás así o curso das estrelas, e se a natureza cho sabe ensinar, surdirá en ti a forza co que un espírito fala con outro. Non penses que o estéril matinar será capaz de explicarche os signos sagrados. Vos, espíritos, que planades a carón de min, respondédeme se por ventura me escoitades. No, non me asemello aos deuses. Demasiado fondo o sinto. Eu son igual. O verme que no po escarabella e que nel onde vive se alimenta, o pé do camiñante esmaga e enterra. E non é po de certo o que me afoga desta alta parede chea de estantes. Hei de atopar aquí o que me falta. En milleiros de libros, hei de ler quizais que os homes sempre en todas partes atormentaron, e que acá e alá hubo algún que chegou a ser feliz. <laughs> Por que me sorrís, valeiro cráneo? Como non sexa, porque o teu cerebro, confuso un tempo coma meu, buscase o día, pero vagase no solpor penoso concello da verdade. Ti, traste vello que xamais usei. Ti estás aquí só porque meu pai te usou. Ti, vello pergameo, estás xa feluxento do fume que botou por tanto tempo a turva lámpada en col deste pupitre. O que non se aproveita é unha carga pesada. Chama, adiante, quen virá de novo a amolarme? Son eu. Adiante. Telo que dicir tres veces. Adiante logo. Así é como me gustas. Espero que nos habemos de entender. Pois, para quitarche as túas manías. Como nobre cabaleiro, me presento. En traxe vermello, gornecido de ouro, o capotiño de res a seda, pluma de galo no chapeu, e cunha espada longa e bicuda. E aconsíoche, con toda franqueza, que te vistas da mesma maneira, para que, libre sen pexas, aprendas a coñecer o que é a vida. Con calquera traxe hei sufrir a mágoa desta minguada vida terreana. Son vello demais para andar xogando, e mozo demais para non ter desexos. Que é o que pode ofrecerme a min o mundo? Ti tes que renunciar, renunciar debes. Velaí a eterna canción que soa no oído de todos. Pola mañá, esperto espaventado, e querería chorar bágoas ao ver o día que na súa carreira non ha cumprir un só dos meus desexos. E logo, cando a noite descende, hei deitarme no leito cheo de angustia. Pero alí tampouco atoparei descanso, pois ver os soños veñen a asustarme. E así para min, a existencia é unha carga, a morte desexable, odiosa vida. Renego de todo o que a alma aprisiona e a ten cativa nesta caverna de dor con artes ilusorias. Maldita a ilusión da apariencia. Malditos os soños hipócritas de glorias só duradeiras. Maldito o falago dos bens. Maldito mamón cando con riquezas nos incita a ousadas accións. Maldito balsámico zume do acio. Maldito goce supremo do amor. Maldita esperanza. Maldita fe. E maldita, sobre todo, a paciencia. Deixa xa de xugar coa túa mágoa, que como un boitre che rilla a vida. Coa peor das compañas, Has sentir que ti es un home entre homes. Pero iso non quere dicir que te has de mesturar coa xentalla. Eu non son ningún dos grandes, pero se che prace, na miña compaña, emprender a marcha pola vida, eu acepto de boa gana ser teu. E se che parece ben, o teu servo. O teu criado. E a cambio, que terei que darche? Para iso, aínda tes moito tempo. Non, non. O demo é un egoísta. Dime ben ás claras as túas condicións. Pois un criado así trae perigo para casa. Quero poñerme aquí, a teu servizo, e cando despois, no alén, nos volvamos a topar, vas facer o mesmo por min. O alén non me preocupa. Desta terra dimanan os meus gozos e este sol aluma as miñas dores. Se un día teño que afastarme deles, que pase o que poida e teña que pasar. Dareiche o que ninguén aínda non viu. Que podes darme ti, pobre diaño? Non, co que ti tes é un alimento que non sacia, un xogo no que nunca se gaña. Pódoche proporcionar o tesouro que queiras. Pois veña, se tranquilo chegas a deitarme nun leito de preguiza, sexa daquela a miña fin. Se con afagos puideses facer que me sentise de min satisfeito, se co pracer enganarme puideses, sexa o meu derradeiro día, fágoche a posta. Acepto. Choquemos as mans. Se eu dixer o intre que pasa, detente, ti es tan fermoso. Entón podes cargarme de cadeas, entón consinto en sucumbir, entón pode acampar tan xera morto e libre quedarás do teu servizo. Pode o reloxo parar, caer a agulla. O tempo para min rematou. Cabílao ben. Mira que non penso esquecelo.